Mariscadores da Quiño levan retirado preto de 10.000 kilos de reló das praias da Confraría para deixar espazo ao resto dos moluscos. Hai anos que o reló non pode venderse pola cantidade de chumbo que acumula. En 4 xornadas de traballo nesta praia da Catía, mariscadores da Confraría de Carreira a Guiño levan retirado preto de 10.000 kilos de reló. Só este venres unha vintena de embarcacións quitaron 3.000. Este molusco tende a acumular chumbo, por iso hai anos que non se comercializa, pero amoreado nos bancos marisqueiros prexudica as outras especies como a ameixa, moito máis valoradas. E aunque non lo pagan, non podemos ter unha media que era o que estábamos tendo de 3 a 4 euros o kilo, neste caso é 0,85, tamén para a destrucción. É unha maneira de que ao final pois todos quedamos máis ou menos contentos, porque tamén, ademais de que nos o quitamos para rarear a zona, tamén se lle dá un uso de que se pode ter beneficios tanto dun xeito como do outro, da maneira que se vai a tratar. Esta confraría chegou a un acordo coa empresa Seaga adscrita á Consellería de Medio Rural para recoller ata 24 toneladas. Seaga ten dous frentes, dúas maneiras de actuar con esta especie. Por un lado é compostaje para abonos e para este tipo de cousas, e por outro lado pois é biogás, por o que temos entendido. O problema da concentración do reló dáse noutras rías como a de Ferrol ou a de Pontevedra.